Estamos. Ben, bons días a todos e a todas. Comparezo para dar conta do aprobado hoxe na Xunta de Goberno celebrada esta mañán. Como podedes ver no resumo, alén da aprobación da acta sesión anterior, temos unha solicitude de licencia para a rehabilitación dunha coberta dun edificio do Arzobispado na Praza de Feixo número 4, que se aproba. Temos a aprobación do proxecto básico de execución da caseta para a Asociación de Veciños de Vite de Arriba, no que se invisten 36.300 euros IVA incluído. A partir de quedalle un último trámite, que é a autorización da Xunta, porque unha caseta que vai estar instalada en solo rústico. No momento que chegue esa última autorización, pois o prazo de execución é alrededor de 40 días e estará ubicado na zona de Monte de Deus. No punto 4 temos a designación, o cambio na designación do director do contrato de rehabilitación da Avenida Vila García, porque o que estaba inicialmente, que era Antonio Renedo Santillana, é que me acabo de quedar en blanco co nome técnico. É xefe de servicio, perdón, nomeamos xefe de servicio de vías e obras, co cal non pode ser supervisor directo de obras. Entón, nomase no seu lugar a Diego Briega Argomaniz. Desculpade, pero quedei totalmente en blanco no ranking municipal neste momento. O punto 5 é a proposta tamén de Espazos Cidadáns relativa á inexistencia e responsabilidade no expediente do proxecto de rehabilitación do Palacete do Espiño e o arquivo do procedemento. Nesta obra detectouse unha desviación do custo real da mesma. Entón se abriu un expediente a ver se existían responsabilidades. O custo, esta desviación representa un 8,45% do orzamento, co cal é inferior ao 10% que marca a lei. E, ademais, a obra nin sequera está iniciada, polo cal non se pode falar de danos e perdas ocasionadas durante a execución. Polo cal, aceptanse as alegacións da persoa afectada e se declara inexistencia de responsabilidade por parte do arquitecto. O punto 6 é a aprobación do expediente de repavimentación do entorno do Parque de Santa Susana e iniciar o proxecto de adxudicación. O proxecto ten un total IVA incluído de 140.187,24 euros e xa está ben incluído nos remanentes. Así que xucataremoslo antes de final de ano. Punto 7 é referida da Consellería Delegada de Turismo, Igualdade e Desenvolvemento Económico, referida á solicitud dunha subvención para a promoción conxunta dos entroidos do Ulla, que presentou diante da Deputación de Corulla o Concello de Teo, e un dos requisitos para que se conceda é que cada un dos concellos que fan parte desta entidade acepte ou confirme que vai aceptar a subvención. Neste caso Compostela, pero tamén están implicados, ademais de Teo, Touro, Boqueixón, Vedra, e, simplemente a aceptación da subvención. Desculpade. Os seguintes puntos son todos referidos a exencións ou a aplicación de beneficios fiscais a distintas solicitudes. O punto 119 é unha bonificación sobre a taxa da utilización privativa e aproveito do aumento especial do dominio público por unha gravación dunha rodaxe, que se lle concede un 50% nesa taxa por considerarse de interese para a cidade a súa realización. Punto 120 conceder unha exención do imposto dos bens inmobles á Casa da Comunidade de Residencia en Santiago das Siervas de San José. E o 121 tamén a concesión dunha exención da taxa de saneamento, un trámite normal. Logo temos os puntos de urxencia, no que o punto número 1 é a proposta da Consellería Delegada de Políticas Sociais relativa á ampliación do prazo de presentación e justificación das bolsas para a adquisición de material escolar. Dado o
importante número de solicitudes que hubo este ano tiñan que estar justificadas a día 30 de outubro e decidirse ampliar a prazo hasta o 30 de novembro para facilitar a todo o mundo a súa justificación. Na urxencia número 2, iníciase o expediente para a resolución do contrato para a redacción do plan parcial Sud-18 Caneiros-Boixaca. É un plan urbanístico parcial que xa está desenvolvido na súa meirande parte, quedando unhas últimos fases por executar, que neste momento non é interese, non se estima necesario emprender ese proceso de ordenación, co cal se dá por finalizado o contrato e se inicia ese expediente de finalización onde se axustarán as cantidades a devengar. Punto 3, aprobamos o procedimento de apertura o procedimento de adxudicación da actuación de control arqueolóxico, traballos de limpeza, desbroce de vegetación e consolidación do Castelo da Rochaforte por un importe de 15.262,96 euros IVA aparte. Punto 4, aprobamos a expediente e abrimos o procedimento de adxudicación da uniformidade da Policía Local en 4 lotes, un de prendas de confección a medida, outro as prendas para augas, outro ao calzado e outros complementos de uniformidade. O tipo de licitación é de 57.842,98 euros sen IVE, repartido en cada un dos distintos lotes. O punto 5 é a aprobación do proxecto básico e execución da urbanización da Rúa Cancelas no contorno da subestación eléctrica, no que serán actuacións fundamentalmente de beirarrúas para dar continuidade aos percorridos peonís e aproveitaremos tamén para instalar novas tubaxes de recollida de pluviais, etc. E dotalo dun alumeado público renovado. A sexta urxencia é a relación dos expedientes presentados na convocatoria de subvencións destinadas ao fomento do deporte federado, no que se concederon subvencións por importe de 229.999,70 euros a 56 clubes deportivos desta cidade. Non sei se tedes a relación. E logo as dúas últimas urxencias, a número 7 e a número 8, son unha modificación da formulación dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno relativos ao Ecotour Juvenil e Eco Rural, que simplemente cambiar a redacción dun parágrafo que non estaba claro, pero non afecta en absoluto o contido do acordo. E isto foi o que dou de si a Xunta de Goberno. Preguntas? As obras en Cancelas, cando comezarían? As obras en Cancelas, aquí o que aprobamos é o proxecto básico de execución. Ora, habrá que iniciar o expediente de contratación e executalas. Non teño datos de plazos aínda porque é un tema que leva, como sabedes, Jorge Duarte. Pero máis ou menos creo que se vai fazer, porque nesa zona beira de algo. Hai trozos que non ten. A ver, ubícate a carón da McDonald's que hai ali. Se vas en dirección cara a San Lázaro, aí hai tramos que non ten beira a rúa. Polo lado esquerdo en dirección a San Lázaro. Hai un tramo, non sei cantos metros serán, pero que non teñen beira a rúa. Hai que actuar sobre esos, actuar pola subida de Cancelas, colocar iluminación e colocar novas tubaxes de pluviais. É a actuación que se vai facer aí. En canto para Palacete do Espiño, unha vez queda resolto o expediente que vai pasar agora. É unha pregunta que lle teredes que facer a Jorge Duarte porque non teño a resposta agora mesmo. No Castelo da Rocha que se vai facer vai ser simplemente limpar a maleza. Vaise limpar a maneza, reordenar e hai algunha proposta de sendeiro tamén por ali e consolidar o que hai, pero fundamentalmente deixalo outra vez en boas condicións. E é un contrato vai ser este ano máis o ano que ven, cubre os 2 anos. E non é simplemente, é desbrozar con un asesoramento arqueolóxico, porque é un patrimonio que non é entrar ali ca desbrozadora e limpar, se vai facer dun xeito acaído as normas arqueolóxicas para facer. Mais?
Nada máis? Ese outro asunto. Xa estaba eu sorprendida. Dime. Alejandro Sánchez Brunete vende, criticar a comparecencia onte de Jorge Duarte. Non sei que te pareceu esa comparecencia ao grupo de goberno. Se quedou contento as explicacións que deu a súa compañía. Hombre, este grupo de goberno xa tiña as explicacións antes da comparecencia do compañeiro e quedamos plenamente satisfeitos. Ten toda a razón no que fixo, non incumpliu, nin cometeu ningún tipo de legalidade, e o que resulta pois un pouco lamentable esta actitude que ten o Partido Popular e particularmente o concelleiro Sánchez Brunete intentando ensuciar dun xeito que ele estou seguro que sabe que non vai a ningún lado o nome dunha persoa que traballa arreo para poñer en condicións esta cidade. As explicacións foron claras, contundentes, e igual o que había postos a dar explicacións, pois estaría ben tamén que o concelleiro Sánchez Brunete explicara esos expedientes, 17 expedientes que están sin tramitar desde o ano 2014, que se lle preguntou tamén onte en pleno a él por eles e non deu resposta. Postos a pedir explicacións, nós tamén nos gustaría saber por que eses expedientes quedaron sin tramitar e quedaron caducados. Alejandro Sánchez Brunete tamén decía que non ten sentido que o goberno critique o modelo da empresa que tramitaba as multas de descripción urbanística cando o seu departamento está en trámites para contratar outra empresa tamén para ese comité. Pero como tamén sabe o concelleiro Sánchez Brunete, o que pasa que ese tipo de detalles adoita calalos nas roldas de prensa. Unha cousa é que nos trámites dos expedientes urbanísticos, no que se aplica a legislación da Lei de Emprendemento de Galicia, donde marca 3 rangos de multas, que son as leves, graves e moi graves, pero dentro desos rangos de multas hai diferencias de 300 a 30.000 euros na valoración da sanción, e ir a porcentaxe non é o mesmo que pagar unha porcentaxe da multa de tráfico, por exemplo, que saltas un foto roxo e está fixado pola lei o prezo da multa, exacto, que son 200 euros. Non é avaliable. A sanción de urbanismo é avaliable dentro dun rango de multas. Entón, facer eso en base a porcentaxe, digamos que non é o mesmo. Non é o mesmo poñer unha multa, decidir que multa pos entre 300 e 30.000 euros, que poñer unha multa por saltar un semáforo que son 200 euros sí ou sí. Esa é a diferencia, e sabe o señor Sánchez Brunete porque foi concelleiro das mesmas responsabilidades que as miñas, o cal me parece bastante hipócrita decir só a metade da verdade. Pero entón a empresa que pensa contratar no seu departamento tamén vai cobrar comisión por unha tramitación de multas? Todos este tipo de empresas cobran a comisión, pero insisto, non é o mismo cobrar a comisión cando a cuantía da multa é unha decisión interpretativa e nun rango de multas, insisto, a multa moi grave, se non lembro mal, vai de 300 a 30.000 euros. Grave. De 300 a 30.000 euros. Entón, iso avalía o que fai o estudio xurídico do expediente. Unha multa de tráfico é un prezo, son 200 euros. Esa é a diferencia. E iso é a información que o señor Sánchez Brunete adoita calar, aínda que é consciente dela, porque, insisto, tuvo as mesmas responsabilidades que a mí. Non, sí que adeu que quixo aclarar ele que por moito que esa empresa dera unha proposta de sanción, sempre había un técnico municipal que teña que avaliar despois. Non ten nada que ver, insisto, a pregunta que me fixeches é por que mantiñamos eso a porcentaxe de outras empresas, porque esas empresas cobran sobre unha multa fixa, non sobre unha multa maniable. E, en segundo lugar, a restricción do contrato ou a finalización do contrato da empresa que leva por urbanismo non só é por a porcentaxe das multas, senón, tal como explicou Jorge Duarte múltiples veces, realmente todo o traballo de tramitación prácticamente se facía no Concello, co cal non aportaba ningún beneficio na tramitación de expedientes. Pero o que critica o concelleiro que non acaba de contestar é por que se utiliza o mesmo modelo de empresa con porcentaxe para un departamento e para outro. Insisto, porque son multas fixas. As do meu departamento son multas fixas, non son multas que podas ti avaliar, saltou o semáforo en roxo, entonces é unha falta grave, e esa falta grave vai de 30 a 30.000. E eu digo, pois voulle poñer 15.000. Non. Eu sei que se salta o semáforo roxo son 200 euros e 4 puntos de carné. E iso é así. Interprete o meu técnico, o técnico da empresa que enseña. Entonces, sobre eso, sí que é razonable establecer un porcentaxe porque é clara a multa que vas a poñer. No de urbanismo é moi variable e depende de moitísimos factores. Esa é a diferencia entre as dúas empresas. A empresa entón que vai contratar o seu departamento, que multas vai tramitar? A empresa que xa ten o meu departamento contratado,
que tramita todos os expedientes de tráfico. Ora, si esa empresa recibe a concesión, que eso está por discutir aínda, que decir, se licita e fai o trámite normal, non está adjudicado ese contrato, recollería as sancións que están englobadas en medio ambiente, pero realmente son as sancións de ouriñar na vía pública, etc. Esas son sancións fixas, son a mesma contía todas, non depende do volumen do ouriño que botaches. Son 60 euros e son 60 euros, entón esa porcentaxe é clara e evidente. Tamén vais ocupar, por exemplo, os que tiran malas bolsas do lixo? No, esos entendo que van por non teñen por que ir por ali, eso é unha sanción directa desde a policía local que tramita medio ambiente, esas non son tantas. Son esos expedientes que acusou o goberno local europeo, quando se acabou o incidente o alcalde, facía unha diferenciación proponente dicindo que realmente non son expedientes na mesma situación dos que podes actuar, porque nin sequera chegaron a ser expedientes. Digamos que quedaron nas primeiras fases do trámite, por iso hai diferencias entre se non firmar de Duarte e o Ourense. Simplemente non chegaron a estar sobre a mesa do Concello do Puerto. Hombre, sí que hai unha diferencia. A diferencia é que Jorge Duarte chegaron uns expedientes con unhas sancións que nos considerábamos sobredimensionadas e unhas actuacións que estaban totalmente fora de lugar, e el falou cos técnicos e tuvo o expediente en discusión sobre esas diferencias, e outra é nin tramitar o expediente. Evidentemente, eu creo que incluso máis grave o que fixo o Partido Popular, porque non tramitou os expedientes, non comprobou se realmente era así ou non era así, non chegou nin a tramitalos, quedaron paralizados, quedaron metidos nun caixón. Que é diferente, claro que é diferente, bastante máis grave o que fixo o anterior goberno. Eses expedientes de PP que están con a coalición Duarte van ter algún percorrido por parte do grupo de goberno? Van facer algo máis? Estamos estudando, deste grupo de goberno se fixe unha solicitud de urbanismo que nos dera a relación de todos os expedientes do ano 2014 e en que situación están de tramitación. Empezaron a chegar, quer dicir, estos 17 é a primeira remesa que nos chega. Non sabemos o que pode parecer aínda. Unha vez que teñamos toda a relación, estudiaremos que podemos facer ou non. Pero por onde poden ir? Non é unha decisión que poda tomar eu agora mesmo. O que si estou seguro é que para que lle caia a cara de vergoña a esta persoa que tanto denuncia a actitude de Jorge Duarte. Antes de acusar aos demais, sempre hai que mirar para dentro. Eu quería preguntarle por outra cuestión, por as bolsas de estacionamento que se están aplicando no casco histórico, non sabe se o prazo para solicitar as tarxetas de residentes, cando poderían estarse en marcha? A ver, iniciamos o pintado xa, se non está iniciado hoxe, pois se iniciará a próxima semana, xa está a orden dada. Como xa falamos algunha vez, se habilitan bolsas específicas para residentes da zona vella na plazuela de San Clemente, na Plaza de Algalia de Abaixo e na Costa Vella. Entón, creo que son 15 días ou 3 semanas, pero non me tome desa palabra, o prazo que está aberto para que a xente solicite as tarxetas. Unha vez que solicita as tarxetas, entrará en funcionamento. Era unha demanda histórica, fundamentalmente dos veciños da Rúa de Villar, Rúa Nova, que non teñen ningún espazo de aparcamento como teñen os de outras partes da zona histórica. Entón, que creemos que con isto cumplimos algo que levamos no noso programa, que é dar as maiores facilidades posibles para que a cidade vella se volva a convertir nun espazo onde a xente poda vivir cas maiores facilidades. E esos espazos de aparcamento que se dá de zona verde nocturna creo que van nesa liña. Algo máis? Creo que eran 92, pero se queres o dato digo xo despois máis confirmado. Nada máis. Moitísimas gracias. A partir das 8 ou 8:30 empezarían? A hora empeza a partir da 8, que da noite, da mañán, que me preguntas? Non, para os residentes, a hora remataría as 8:30 e eles xa poderían... Exactamente. A partir das 8:30 hasta as 10 da mañán, creo que volve a arrancar a hora. Son 92. Sí, no, para pasar el verano.